One foot in front of the other. Benvidos a unha nova entrega de Padexando, nesta ocasión dando conta do que deu de si a terceira edición do Open Cidade de Pontevedra, celebrada esta pasada fin de semana no Río Lérez, onde se disputaba ademais a segunda Copa de España de Maratón. Unha competición que formaba parte da Liga Nacional de Ríos e Travesías na mesma modalidade, o que supuxo unha numerosa participación de máis de 600 padexeiros e padexeiras ocupando as ribeiras do río da cidade do Lérez. A competición servía ao mesmo tempo como campeonato galego da modalidade de maratón, unha disciplina na que o Clube Cidade de Pontevedra facíase coa vitoria. O clube caiac tudense sería segundo clasificado, mentres que o Breogán do Grove quedaría terceiro. A proba servía como selectivo para determinar os representantes españois no Campeonato de Europa que se vai a celebrar na cidade croata de Mektovik o próximo mes de xullo. A primeira quenda era para o K1 Júnior masculino, na que os padexeiros tomaban a saída na que se impoñía Abel García Cimentada do Clube de Piragua Sirio, seguido de Alejandro Moreno do Clube Escola Piragüismo de Aranjuez. A terceira praza sería para José Esteban Ortega, tamén do Clube de Piragüismo Aranjuez. O primeiro galego desta categoría sería Marcos Pérez Perales, padexeiro do Clube de Mar Ría de Aldán. Puñanse en marcha as féminas na súa disciplina e o primeiro posto no podio sería para Incha Méndez Ursúa do Clube Sociedade Deportiva Santiago Tarrac. O segundo posto respondería a Aitana Gastaldo Ariza e completaba o podium Sheila Santiago, do Clube Piragua Cidade de Zamora. Raquel Torres Martínez sería a primeira galega clasificada nesta modalidade de K1 Júnior feminino. Chegaba o turno do K1 feminino, deportistas e espectadores puideron disfrutar dunha xornada de bo tempo e espectáculos sobre o río durante todo o día. A zamorana Eva Barrios Marcos, do Clube Deportivo Durius Tecozán Viajes Sanabria, rematou a súa participación nesta proba como a primeira clasificada, seguida de Amaya Osaba Olaverri, e en terceira posición da sénior acabaría a catalana Aurora Figueras Palomera do Clube de Natación Bañoles. A primeira galega en cruzar a liña de meta sería a betanceira Laura Pérez Porto do Clube Ría de Betanzos. Importantes eses momentos de porteo que estamos a ver tras a saída da auga das padexeiras, que algunhas das deportistas aproveitan para poderse hidratar. Eva Barrios collía un ritmo imposible de seguir polas súas rivais, entrando en primeira posición na liña de meta, seguida de Amaya Osaba e tras ela faríao Aurora Figueras. Me ha salido bien, pero hace 2 años fue el Campeonato Europa y sí que se nota pues las mareas que tienes que tener en cuenta, pues si está subiendo, bajando, pero bueno, está bastante bien los porteos y demás organizado por el tipo de terreno que no es arena, no hay cantos y demás, y se corre bastante bien.
Era o turno para as féminas do sub-23 da modalidade K1, que sí que traería podio para un clube de Galicia cun terceiro posto acadado por Nora Rey Rodríguez do Clube Fluvial de Lugo. O segundo posto nesta modalidade sería para Irati Osa Irureta e o primeiro lugar do caixón acabaría sendo para Arantxa Toledo Espinilla do Clube Piragüismo de Cuenca. Igualdade durante toda a carreira entre as dúas primeiras clasificadas, coa padexeira galega vendo a carreira dende o terceiro posto. Sprint final no que se impuxo a padexeira Arantxa Toledo Espinilla do Clube Piragüismo Cuenca. Ás 12 da mañá chegaría o turno da proba máis esperada do día, a categoría senior masculina de K1, onde tras unha carreira moi igualada faríase coa vitoria Albert Corominas do Clube Natación Bañoles, seguido de José Julián Becerro e de Miguel Llorens do Clube Sociedade Deportiva Riba de Sella. O primeiro clasificado galego entre os senior desta modalidade sería Manuel Sobrado González do Clube Náutico Ría de Pontevedra. A proba consta de 7 porteos con 8 voltas de 3.600 metros e unha derradeira volta de 1.000 metros. Esta foi unha carreira moi disputada, como dicíamos, os participantes loitaban por chegar na mellor posición a esa zona de porteo co paso de Corominas, líder da proba. Importante para o desenrolo desta carreira que ese porteo rompa o menos posible o ritmo dos padexeiros que durante todo o percorrido non deixaron de recibir os ánimos do público asistente. Albert Corominas distanciábase do pelotón e deixaba a compañía dos seus rivais cruzando a meta en primeira posición. Na categoría masculina sub-23 de K1, preciosas imaxes as que nos deixan estes deportistas na loita por colocarse na mellor posición. Aí estamos vendo esa perfecta coordinación na transición da auga para afrontar eses 150 metros que os levarán de novo ao río Lérez para completar a súa proba. Unha categoría, a sub-23 K1 masculina, que si nos deixaría podio galego coa vitoria de Aarón Dieguez Buceta, do Clube Kayak Tudense, seguido de Alberto Plaza Sagredo, segundo clasificado, e de Iago Monteagudo Moraña, que entraría en terceira posición na liña de meta. Aí vemos precisamente o gañador da proba, Aarón Dieguez Buceta, levantando a man de campeón no momento de cruzar esa liña de meta. Avanzaba a mañá e chegaba o turno para os júnior masculino C1, gañador final da proba Jorge Vélez García, segundo clasificado Abel da Costa e en terceira posición Alfredo Fernández Izquierdo. Como primeiro galego quedaría clasificado Abel da Costa Martínez do Club del Mar Ría de Aldán, que conseguía ademais co seu posto clasificarse para o Campeonato Europeo. 10 participantes tomaban a saída na categoría Senior C1, unha proba na que o Clube Breogán do Grove conseguiría facerse coas dúas primeiras plazas do caixón do podio. Diego Romero Fraga quedaría como primeiro clasificado, seguido do seu compañeiro de equipo, Manuel Antonio Campos García, que non deixaron marxe de maniobra ao resto dos participantes, sacando unha clara diferencia. Un dos favoritos, Manuel Garrido, do Kayak Tudense, retirábase da proba ao quedarse sen opcións, quedando co terceiro posto Pedro Areal Abreu, do Clube Piragüismo Pamplona.
Diego Romero e Antonio Campos conseguían distanciarse dos seus rivais, tomando a vantaxe suficiente para ocupar as dúas primeiras plazas do podio. As condicións da carreira hoxe foron bastante adversas, soplaba bastante o vento, o cual nos dificultou a hora de facer as maniobras na competición. A parte de todo, as dúas primeiras voltas, hasta que nos conseguimos distanciar bastante do tercer clasificado, pois tuvemos que darlle bastante. Dábase a saída na categoría do sub-23 C1 masculina, unha proba con clara victoria para Rubén da Silva Freiría do clube Kayak Tudense. Un segundo posto para Damián González Quintáns do clube Verducido. E posicións, por certo, que lles darían a ambos os dous o pase necesario para emprender camiño ao Campeonato de Europa. O terceiro clasificado sería Ángel Esteban Ortega do Clube Escola Piragüismo de Aranjuez. A tarde comezaba coas categorías veteranos e para canoe. A primeira delas, a proba de veteranos, moi disputada por todos os participantes de todas as categorías, que vai dende 4 a 5 voltas, dependendo da categoría. A proba contaba coa presencia de padexeiros históricos como Francisco José García e José Domingo Vía, do Clube Ría de Betanzos na categoría calle. Unha proba na que puidemos disfrutar coa participación de canoístas experimentados como o olímpico Enrique Míguez do Kayak Tudense, que acadou un segundo posto, ou Lino Cacabelos do Breogán, que chegaría en primeiro lugar. A 7 da tarde chegaba o turno para a disputa das regatas da categoría senior, junior e cadete da modalidade C1 feminino. Caía a tarde e dábase a saída dunha interesante proba na que Jennifer Casal, do Cidade de Pontevedra, facíase coa vitoria da proba da categoría senior, acadando un merecido posto para o Campeonato de Europa. Como segunda clasificada quedaría María Ramal, da Asociación Deportiva Pinaterense, e no terceiro posto Estela Ruiz, do Clube Moncayo. As tres primeiras clasificadas en categoría cadete foron Antía Romero, do Clube Piragüismo Rías Baixas, Ángela Jorge, do Cidade de Pontevedra, e Iria Rei, pertencente ao Náutico Potencesures, que pechaba como a terceira clasificada este podio. Na categoría junior asistiríamos a un podio final con María de la Peña, da Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra, ocupando a primeira posición. Como segunda clasificada, Paula Domínguez, do Clube Deportivo Zamora. E no terceiro posto, Sara Villeira, da Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra.
Na categoría cadete K2 non houbo finalmente ningún clasificado galego para o Campeonato Europeo. Acadarían estas plazas Rodrigo Losada e Adrián del Río do Clube Piragüismo Aranjuez e Carlos Fernández e Pablo Martino do Real Grupo de Cultura Covadonga, que quedarían na segunda posición. Na modalidade K1, o primeiro posto sería para David Echevarría do Clube Villaviciosa e Ramón Suárez do Oviedo Kayak. O terceiro lugar sería para Francisco Obies do Real Grupo de Cultura Covadonga. Como primeiro representante galego remataría Felipe do Barro do Clube Naval de Pontevedra. Na categoría cadete K2 e K1 feminina, a parella formada por Candela Fernández e Nuria Romero do Kayak Tudense ocuparían a segunda posición en K2, precedidas por Irene Gorrochaguegui e Mandalen Arsuaga do Clube Santiago Tarrac. O terceiro posto sería para Sonia Arcos e Andrea García do Clube Piragüismo Pamplona. No K1, Celia Toledo, Usue Arsuaga xunto con Eider Amundarain acadarían os tres primeiros postos sen deixar oco no podio final para ningunha representante galega. Unha das derradeiras citas da xornada do sábado levábanos ata a categoría cadete masculina en C1, onde Pablo Fernández e Oliver Tamame, do Covadonga, acadaban os dous primeiros postos, deixando o terceiro lugar para Diego Piñeiro, da Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra. En C2 masculina cadete, os irmáns Diego e Miguel González do Aranjuez conseguían unha victoria por diante da parella da Escola Piragüismo Cidade de Pontevedra, composta por Rodrigo Villaverde e Paulo Crespo. Un terceiro posto sería para Iago Romero e Alfonso Álvarez do Clube Náutico de Pontecesures. Confluían hoxe pois esta Copa de España de Maratón, pero logo tamén no noso entorno tiñamos pois balonmano, tiñamos ciclismo. Eu creo que nada, un pouco a imaxe da cidade de ver o río cheo de deportistas e ao mesmo tempo os cidadáns que tamén poidan disfrutar deles, non? E aparte entender unha especialidade do piragüismo como é a maratón, que non é moi habitual, pero eu creo que, bueno, ten unha beleza impresionante. I'm losing my mind, losing my mind, losing control. Cunha xornada menos soleada que a disfrutada o día anterior, arrancaba o segundo día de probas. O domingo ia ser o turno das probas de K2 e C2 para as categorías xuvenís, sénior e veteranos. Espectaculares imaxes as que nos deixaba o K2 Júnior masculino, no que Nel Sánchez Longo e Diego Infiesta do Real Grupo de Cultura Covadonga acadarían o primeiro posto, seguidos de Víctor Arcos e Sebastián López do Clube Piragüismo Pamplona. No terceiro lugar entrarían Joaquín Iglesias e Valentín Sabarís do Piragüismo Verducido, que se farían coa medalla de bronce na Copa de España e tamén co primeiro posto no Campeonato Galego. A participación xuvenil na categoría feminina K2 deixábanos 5 metais máis para a delegación galega. Lara Feijó e Joana dos Santos do Clube Kayak Tudense vencían con autoridade nunha proba na que Nerea García e Incha Méndez rematarían segundas e as galegas Aldara Merino e Xoana García do Clube As Torres acadarían a terceira posición. Avanzaba o día e comenzaba a proba de veteranos K2 masculino, unha das probas máis numerosas, onde a representación galega acadaría 15 metais. Unha proba onde a tónica foi o mal tempo que tiveron que sufrir os participantes durante toda a carreira
que non fixo máis que darse cabe máis espectacularidade o desenrolo da mesma. Antonio Polo e Rubén Basanta faríanse co primeiro posto na categoría de 35 a 39 anos. Destacable o posto acadado por Adolfo Monteagudo e Neftalí Paraje do Clube Ría de Betanzos, que se fixeron co primeiro posto na categoría veterano de 40 a 44 anos. Fabián García e Alberto Teleña rematarían primeiros do grupo de veteranos de 45 a 49 anos. José Luis Román e Luís González serían primeiros do grupo de 50 a 54 anos. Pola súa parte, Daniel Somoano e Domingo Falagan farían o mesmo na súa franxa de idade de 55 a 59 anos. Enrique Míguez e Ignacio López acadaron o primeiro posto na carreira de C2 veterano masculino, quedando clasificados para o Campeonato de Europa. Entre as mulleres veteranas, destacable o segundo posto acadado por Mónica Piñeiro e Kisi Torres do Clube Fluvial Avión, e a medalla de ouro para Paloma Cinto e Lourdes Van Conislu do Clube Piragüismo Castellón. Se presencia galega para o selectivo en categoría senior masculina K2, o podio nesta categoría quedaba do seguinte xeito. Primeiro posto para a parella formada por Miguel Llorens e Luis Amado Pérez do Ribadesella. Segundos clasificados Miguel Fernández e José Julián Becerro do Clube Jaire Aventura. E no terceiro posto, Ian Martín e David Rodríguez do Clube Piragüismo Aranjuez. A embarcación combinada de Milín Llamedo e Álvaro Fernández Fiuza, formada para esta proba, tivo que retirarse por unha indisposición. Súa parte, no K2 feminino senior, a vitoria e, polo tanto, a plaza no Campeonato de Europa foi para a piragua formada por Tania Fernández do Kayak Tudense e Tania Álvarez do Breogán, que nunha carreira de desgaste deixaban atrás dúas mulleres tan experimentadas como son Eva Barrios e Amaya Osaba. A embarcación das Tanias non puntuaría para a clasificación xeral da proba, o que posibilitaba a terceira posición das participantes do Clube As Torres, Rebeca Laurixen e Ángela Baulde. Entre os competidores da categoría Junior C2 masculina acabarían en primeiro lugar Jaime Duro e Álvaro López da Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra. A segunda posición sería para Lluc Serra Mitjana e Víctor Molero do Clube Natasio Bañoles. En un terceiro posto acabaría José Ramón Vázquez e Juan López do Clube Piragüismo Rías Baixas. Victoria aplastante do Clube Breogán, copando os tres primeiros postos coas súas embarcacións na categoría senior C2 masculina. No primeiro posto, Tono Campos e José Manuel Sánchez. Un segundo posto para Diego Romero e Óscar Graña, que cambiaba de compañeiro despois da retirada de Ramón Ferro. E na terceira posición, Miguel Fernández e Adrián Fernández. Hermoso esprinco que nos deleitaban as dúas embarcacións do Clube Breogán, que rematarían copando os dos primeiros postos da clasificación final da proba.
conseguimos facer equipo cos resto das embarcacións do club, que conseguimos chegar entre os 3 primeiros do mesmo clube, e foi unha carreira táctica hasta xogárnosla ao sprint final. Carreira, bueno, dende o principio pois fomos 3 embarcacións e xa na primeira volta pois quedamos as dúas que chegamos en primeiro a segundo posto e, bueno, sabíamos que era unha disputa un pouco cara a cara co K2 de Baia Maya e ao final, pois, bueno, poidemos gañar e a verdade moi contenta por elo.